Os bens da empresa Chantadinas Mallet, que entrou en concurso de acreedores hai 2 anos, poxaranse o vindeiro 23 de xaneiro no xulgado mercantil de Lugo, uns bens que están valorados n'1.600.000 euros. Se irán á poxa tanto o complexo industrial, que está taxado n'1.299.583 euros, como os 11.558 metros cadrados que mide o terreo no que está situada a fábrica, que sai á poxa en 304.279 euros. Os que queiran poxar terán que pôr en depósito 10% das cantidades totais agás os acreedores que non teñen que adiantar nada. A empresa presentábase aos medios en marzo de 2008 cun investimento total de 7.515.419 euros, dos cales algo máis de 3 millóns foi unha subvención do IGAPE. Adicábase á fabricación de radiadores de aluminio para calefacción doméstica, sendo a primeira empresa galega en transformación de aluminio para este tipo de produto. Na empresa chegaron a traballar 40 persoas, pero as previsións iniciais eran que en 2010 traballasen 100 empregados, pero o proxecto viuse truncado e no 2011 os traballadores que había denunciaron a empresa polo non pagamento das nóminas de 6 meses e convocaron unha manifestación, que recibiu o respaldo da gran maioría dos cidadáns da vila do Asma. Hoxe falamos co sindicato Comisiones Obreras que defendeu os traballadores informándonos de que xa cobraron do Fondo de Garantía Salarial do Ministerio de Emprego, aínda que houve un erro de fogasa e esperarán a que remate a poxa para facer un balanzo de como finaliza todo.